Isto era unha reunión de cesteiros no pueblo de Villapena, Trabada, e estaban na bodega do Fidalgo, pretiño mismo da miña casa. Empezando pola izquierda é José María, que é do Fidalgo, o seguinte é Delmiro, logo está Manolo do Rito, e o neno que se ve aí é Guillermo, que na actualidade é o meu home. E o señor da Brosa é meu sogro, por cierto, unha maravillosa persona. Non o digo por presumir nin por alardear, digo porque é alguén que para min significou moito. Todos eles, desde logo. Manolo tamén, non está presente, falleceu, meu sogro tamén, José María non, e Guillermo na actualidade, como dixen, é o meu home e moi ben. Non tuve o placer de estar nestas reunións, pero sí de escuitalos moitas veces dos momentos que teñen pasado. Incluso dicían que ao lado mesmo, como dixen, está a miña casa, que é hoxe na actualidade, xuntábanse, facían café, queimaron a cociña de ter a cafetera todo o tempo encendida, a cociña encendida para ter un café quente, que, aunque non presenciei aqueles momentos, pois vivín moitas conversacións e é como se fora unha vivencia miña.